Bueno, un plan de urbanismo que obviamente podemos facer gracias a unha subvención do anterior goberno galego, da anterior Consellería de Política Territorial, que nos deu casi uns 30 millóns as antigas pesetas para poder financiar este plan e poder levar adiante esta promesa electoral. Eu creo que é dos grandes retos que FENE ten por diante e estou satisfeito e moi contento por poder dar xa ese primeiro paso e iniciar un traballo que inevitablemente vai a rematar no seguinte mandato municipal, porque nun ano e medio é imposible redactar un novo plan de urbanismo, pero polo menos o iniciamos e o teremos suficientemente avanzado cando cheguen as eleccións municipais. Otra buena noticia para FENE fue la decisión de instalar la base de salvamento marítimo en Vilar do Colo. ¿Cómo va ese proyecto? ¿Avanzado? ¿En qué punto estamos? Bueno, pois mira, a base de salvamento marítimo de Vilar do Colo é unha decisión que anunciou o goberno de España, o goberno de José Luis Rodríguez Zapatero hai xa uns anos, non? Nos estábamos certamente preocupados porque sí, estaba aí, había un proxecto, presentara, se modificara pero estábamos preocupados porque non víamos que se concretase, non? E a verdade é que foi outra das alegrías deste verán, non? Cando no mes de agosto, a mediados de agosto, me chama o ministro, me chama José Blanco e me di que a base de salvamento marítimo vai a ir para adiante, que el ten un compromiso con FENE de inversión, non só na base de salvamento marítimo, sino noutras obras, pero que esta é a primeira, que está máis avanzada e que a quere executar. E efectivamente, no mes de agosto, a Sociedade Estatal de Salvamento Marítimo, o Ministerio de Fomento, presenta xa o proxecto no Concello para obter a licencia municipal correspondente para poder construir esa base de salvamento marítimo. O Concello informou esta obra, agora ten que ser remitida á Xunta de Galicia para que a Xunta emita o informe favorable de actividade e, en paralelo, o propio Concello lle dará xa o permiso de obra para que este ano podan empezar as palas a traballar na parcela que Fomento ten en Vilar do Colo e podamos xa construir esa base de salvamento marítimo, que xa non sou importante porque teñamos en FENE unha instalación estatal de primeira orde en canto a seguridade, non como esta base, sino que ademais recordo as palabras do ministro cando anunciou públicamente, non? É a maior base de salvamento marítimo que ten o goberno de España en todo o noroeste peninsular, prácticamente en todo o Cantábrico, en toda a fachada atlántica española. É unha base, ademais, que vai a dar traballo a unhas 30 e pico, 40 personas, dependendo do momento, e que vai a facer de FENE un dos lugares de referencia, ademais de crear postos de traballo no Concello e tamén toda unha actividade paralela que sempre se xera de industrias auxiliares que lle suministran, que prestan servicios a esta base de salvamento marítimo e que desde logo nos vai a permitir, si xa estaba, pero poñer desde logo moito máis o polígono de Vilar do Colo no mapa e poder dinamizar e darlle moita maior actividade a este polígono. Ademais, eu creo que é unha boa noticia e que ademais a veremos moi pronto feita realidade. Bueno, hasta aquí nuestro tiempo. Sin duda, esta última una gran noticia para FENE. Muchas gracias por acompañarnos, alcalde. Muchas gracias, boa tarde. Y a ustedes les emplazamos aquí mañana en otro espacio abierto.